estrelas, unha bruxa endemoniada quere levarse toda a alegría do mundo. Crees ti que conseguirá o seu propósito? Espero que non. O mellor será que o vexamos con nosos propios ollos. Démoslle un forte aplauso aos alumnos do terceiro ciclo, que xa están listos no escenario. Érase unha vez unha bruxa moi mala e moi fea que roubara toda a alegría do mundo. Os nenos estaban tristes e aburridos e non tiñan forzas para xogar. Pois vale, estamos aburridos, non sabemos xogar. A bruxa vive moi lonxe, a casa da bruxa chegarás. A súa feira máxica